se firmamos estes dous convenios, un o de acceso a Príncipe Felipe, que ascende a casi 550.000 euros, donde o Concello pon a disposición os terreos e a Deputación a financiación para poñela en marcha, e outro moi relevante que é a adenda de acceso a Montecelo, que ascende a casi 3.420.000 euros, por lo tanto estamos hablando de casi 4 millóns de euros. Eu o que destacaría de todo isto é a boa sintonía e a colaboración que hai entre a Diputación e o Concello. A Diputación colabora, obviamente, económicamente, pero a decisión das necesidades e dos investimentos que estamos facendo, pois, mayoritariamente, é unha decisión municipal, obviamente, coa anuencia da Diputación. Cando se fala da rotonda, por exemplo, este aspecto nunca se resaltou, hai que cambiar a entrada, hai que cambiar a caseta, vais aproveitar para facer algo máis decente. Realmente é unha obra para mellorar Príncipe Felipe, mellorar a entrada de Príncipe Felipe, pero tamén con outras posibilidades, non, de conexión con de arranque da futura variante, non, que pase por outro hospital. No conxunto da provincia vai a ser un cambio radical na forma de entender a mobilidade, a seguridade viaria e as infraestructuras.